Ourense converteuse hoxe no punto de encontro dos especialistas en ciruxía de mama coa celebración do terceiro congreso da Asociación Española e Portuguesa de Ciruxáns da Mama, organizado nesta edición polo Servizo de Ciruxía do Hospital Universitario de Ourense. O Congreso sitúa a cidade das Burgas no centro do debate científico e asistencial ao redor dunha patoloxía de elevado impacto sanitario e social. Mostra delo na área sanitaria de Ourense, Verín e Valdeorras realízanse cada ano ao redor de 400 intervencións de cancro de mama no marco dun circuito multidisciplinar no que participan, ademais de ciruxía, oncoloxía médica, oncoloxía radioterápica, radiodiagnóstico, anatomía patolóxica, medicina nuclear e enfermería, entre outros. Este congreso permite compartir en Ourense coñecemento, experiencia e innovación con especialistas de toda a península nun momento de profunda evolución da ciruxía de mama. Un dos aspectos centrais do encontro foi a ciruxía robótica, un campo no que a unidade de mama do Servizo de Ciruxía do Universitario de Ourense conta cunha das experiencias máis consolidadas a nivel nacional. Esta técnica representa unha evolución cara a procedementos menos invasivos, especialmente en casos seleccionados de mastectomía con reconstrucción, ou permitir abordaxes con incisións máis pequenas e menos visibles. A ciruxía robótica aplicada á mama facilita unha maior precisión cirúrxica, reduce a agresión sobre os tecidos e pode favorecer unha recuperación máis rápida cun menor impacto na imaxe corporal da paciente.